a todos e benvidos a un novo vídeo experimento. Eu son Andrea e esta miña compañeira Antía. E somos do Illes Laxeiro. Experimento de hoxe vamos demostrar como a lei de Boyle, a que consiste en que hai unha temperatura constante e a presión é inversamente proporcional ao volumen, o que quere dicir que se a presión aumenta, o volumen vai disminuir, vai ser demostrado mediante un experimento cunha xiringa que vamos encher con auga quente e ao aumentar o volumen vai se disminuir a presión e a auga vai comezar a ferver. O primeiro que fixemos foi encher un vaso con auga e poñelo no microondas 30 segundos. Ao sacalo enchemos a xiringa un pouco ca auga quente e tiramos do pistón, o que fai ferver a auga pola diferenza de volumen e de presión. E ata aquí o noso vídeo de hoxe, esperamos que vos gustase. Adeus!